Camiños do Coñecemento e Experiencia é un proxecto formativo que a Universidade de Santiago levará a cabo en Vilagarcía para aumentar a formación das persoas maiores de 50 anos. Este proxecto está composto por 3 ciclos formativos que terán lugar na vila durante o mes de abril. O obxectivo é democratizar o coñecemento e favorecer o envellecemento activo. Nos parece que temos tamén un traballo que facer para abrir a universidade a outras xeracións, e particularmente as xeracións con maior idade, que en moitos casos son as que xa teñen novamente tempo disponible para poder facer algo que algunhas non puideron facer, algunhas nunca puideron ir á universidade, outras puideron ir, non puideron rematar e despois tiveron a súa actividade laboral. A universidade busca con estes cursos achegar as súas formacións a aquelas vilas fora dos seus campus. Os ciclos non están destinados só aos veciños de Vilagarcía, senón tamén aos interesados dos concellos próximos. A formación terá lugar na sala de conferencias do auditorio durante o mes de abril. Os seminarios, o primeiro sería o cine como linguaxe, o segundo, escribir a nosa historia, obxectos, soportes e instrumentos de escritura, e o terceiro, cambio climático ou o que podemos perder. Como podedes comprender, son temas moi actuales e moi interesantes. Dende o Concello destacaron que estes ciclos están relacionados con diferentes temas de interese na vila. Que os ciclos que se van a celebrar en Vilagarcía non están pensados ao azar, porque, por exemplo, todos sabemos, e os que estamos aquí somos de Vilagarcía, pois a inquietude que hai de moitísima xente na nosa cidade respecto do cine. Temos unha longa tradición de festivais de cine, temos unha longa tradición de asociacións de cineclub, co cual pois é un ciclo que eu estou convencido que vai a despertar moitísimo interese. A colaboración entre ambas entidades será a modo de probas. En caso de que os ciclos sexan un éxito e se incremente a demanda, a universidade podería establecer unha delegación na vila e aumentar a súa oferta formativa.